Este ano 34 anos de trayectoria, que somos o ciclo máis lonxevo de danza, de eso sentímonos moi orgullosas e ademais darles parabéns a Carmen e a todas as traballadoras de cultura que priorizan sempre a creación galega. Por iso este ano dos 5 espectáculos que temos, 4 son compañías galegas, unha é de fora, pero dos 5 espectáculos 4 son galegas. Un programa ademais que está ben, fizemos algo de didáctica, e daquela despois de cada encontro que teñamos, sempre temos un colomio co público que se atreve a preguntar e entonces entramos aí nunha dinámica de... Porque claro, o da danza, o do teatro a mellor como que é máis sinxelo, a veces complexo tamén, porque cada vez a veces as cousas se poñen máis complicadas, pero a danza, ou que quixeres dicir con este momento, que me querías decir, ou eu entendí isto, ou para min a sensación foi esta, non? Entonces, temos eso, e ademais, como novidade, temos un obradoiro o día 19 de abril para familiar. Voy a darle la palabra a Antón porque sí puedo hablar mucho de la danza, pero creo que es mucho más interesante escuchar a cómo ese poeta descubre la danza contemporánea, que es de lo que estamos a hablar ahora, y de esas cicatrices que nos llevan un poco más allá a trabajar en el deseo. Muchísimas gracias, buenos días a todas y a todos. Bueno, o que tamén estou descubrindo hoxe, bueno, ratificando que hai unha intensa actividade cultural en Carballo, que é importante. O Festival de Danza ten, de sobrevive a 24ª edición, unha aposta importante. Eu son novo nesto da danza, e a verdade é que na danza descubrí un territorio moi creativo, pero con muitísimas limitacións de distribución, por tanto pareceme especialmente positivo que persista e exista este festival e agradecemos que nos conviden a estar ben. Para mí é importante esta peza de cicatriz porque está feita desde a perspectiva inclusiva. Eu comezo na danza con 68 anos, teño máis, porque anos 70, non é a idade máis habitual para comenzar na danza, pero sí creo que é aconsellable. E descubro que a danza contemporánea non é unha acrobacia, que ás veces o que percibimos inmediatamente cando vemos a bailarines de danza contemporánea en acción, sino que ten moito que ver cunha linguaxe artística moi refinada, ten moito que ver ca emoción. No meu caso, o elemento que me une máis ao espectáculo, ademais de participar nel, é a aportación do texto de Cicatriz. Cicatriz é un texto de máis de 600 versos que comenzan todos pola palabra quero, é unha reflexión literaria sobre o desexo e a necesidade de que exista o desexo e o desexo de ter desexos. Se cadra, sin esa máxima non saberíamos vivir ou a nosa vida sería peor. E esta primeira vez pois, que me permito bailar só é unha crítica casi a como eu vivo moitas partes da miña carreira profesional, pero tamén persoal. Son unha persona que me meto moita caña personalmente e profesionalmente, sempre padecí moito o síndrome do impostor. E bueno, é unha maneira para mí ben querer está sendo unha curación. Un mes e pouco que estreamos, estamos encantados de poder presentarlo aquí en Carballo. Moi contento de formar parte, de que formen parte do proxecto Camaño Meixeiras, que en principio iban a poñer a música, e despois as chamei para dicirlle se non querían tamén estar en escena comigo. Despois iban a tocar e agora xa son dúas bailadoras máis casi. Da compañía Amarelo. Amarelo naceu en 3 anos e pico como distribuidora especializada en danza. Coas compañías coas que traballamos faltábanos algún espectáculo indicado para a infancia e o público familiar. E como ninguén se atrevía a lanzarse a ese proxecto, pois dixen, bueno, pois fago eu, convirtome en productora para facer un espectáculo para a infancia. Escribín un conto, busquei unha equipa e de aí surdiu o Halcón de Noa, que é unha historia de amizade e fantasía
que nos leva a outros mundos posibles, donde hai diversión, aventuras, conflitos e solucións a relacionarse seres de mundos diferentes para chegar a acordos e comunicarse. No proxecto tamén estamos moi contentas porque participou a Asociación EVD de Mulleres con Discapacidade Intelectual, que construíron os bonecos que se utilizan construíron os bonecos que se utilizan no espectáculo, que logo se transforman en seres con vida, e tamén nos fixeron uns mini bonecos na súa casa, pois todos os beneficios van para a Asociación de Mulleres para que tamén elas, como unha parte do proxecto de inserción laboral que fan na asociación, elas fixeron un obradoiro de costura van con nos estes... Eu creo que eu tamén son novo na danza, é así, pero desde logo eu creo que é algo que non me vai costar, porque eu creo que ao final é iso, sentarse e disfrutar. Tampouco calquer persoa, independentemente dos seus gustos, de se tivo contacto antes coa danza ou non, pode chegarse aquí a Carballo, ao Pazo da Cultura, en cada unha das obras as obras de arte que tú podes ofrecer e podes exhibir, e eu creo que van a estar super cómodos, e iso creo que é tamén moi importante, buscar eses espacios en que unha disciplina que moitas veces non hai unha aposta clara por ela desde os concellos, pois que polo menos que a danza chegue a todo o mundo e poda facelo. Eu creo que é unha moi boa ocasión, que vamos a ter aquí.